Imos agora coa información deportiva. A Pobra festexou os éxitos dos seus remeiros no Campeonato de España. O club de remo regresou de Castro Urdiales cun ouro no alevín masculino e un bronce no cadete masculino. O remo segue a darlle alegrías á Pobra do Caramiñal. O 2025 comezou da peor maneira posible para o Club de Remo Puebla co incendio que consumiu a súa sede, as embarcacións e a súa historia. Pero os pobrenses amosaron unha vez máis a súa resiliencia clasificándose en varias categorías para o Campeonato de España e regresando de Castro Urdiales con 2 metais, un ouro conseguido no alevín masculino e un bronce do cadete masculino. O pasado venres, os remeiros e os veciños celebraron polas rúas do municipio este novo éxito do club. A comitiva partiu da sede do club e rematou na Casa do Concello logo de percorrer diferentes rúas da Pobra. Na Casa Consistorial, os remeiros foron recibidos polo alcalde José Carlos Vidal e polo concelleiro de Deportes Eloíso Brido. Para min é un orgullo e unha inmensa alegría poder celebrar aquí e agora con todos vós o Campeonato de España de Bateis conseguido o domingo pasado polo equipo alevín masculino, pero tamén ese terceiro posto dos cadetes masculinos. Así que vaya por diante os nosos parabéns. Primeiro como alcalde, en representación do goberno municipal e da Pobra do Caramiñal, e segundo, como un veciño máis da nosa vila. Este triunfo non só é reflexo do voso talento, esforzo e dedicación, senón tamén do espírito do equipo. Da perseveranza e da paixón que amosan os remeiros non só nas competicións, senón tamén nos adestramentos. Vidal enxalzou a capacidade dos remeiros de sobrepoñerse ao duro golpe que viviron no mes de xaneiro. Ás veces os dramas e as desgracias acaban actuando tamén como revulsivo. Estou seguro que eses momentos tan complicados e dramáticos teñen moito que ver nesta vitoria que alcanzástedes no último Campeonato de España. Porque estou convencido que estes desgraciados acontecementos foron un revulsivo para todos vós e demostrástedes que con traballo duro e determinación, os soños poden facerse realidade. E agradeceu o compromiso de todos os remeiros, a atención e paciencia dos adestradores e o apoio de familias e amigos. Este campeonato é un recoñecemento ao voso esforzo colectivo e ao voso amor polo remo. Hoxe celebramos non só unha vitoria e un terceiro posto nos campeonatos de España, senón que tamén estamos celebrando todo un exemplo de disciplina, humildade, traballo en equipo e amor polo remo. Pola súa banda, o concelleiro de Deportes pobrense felicitou a todos os membros do club por este novo e traballado éxito. O mérito dos deportistas, dos entrenadores, eu tampouco me quero esquecer dos pais, sobre todo cando son categorías pequenas, ese esforzo que fan de leválos a entrenar, de estar aí esperando a chuvia moitas veces, de chegar o rapaz mollado como un pito e telo que secar, é dicir, iso ten un mérito enorme. Entonces tamén quero facer extensible ese agradecemento a estes pais que teñen esa paciencia e nunca deixedes de facer que vosos fillos fagan deporte. O deporte é unha non é só salud, tamén son valores. No remo hai un valor moi grande que é o compañerismo. No Campeonato de España, o Club de Remo Puebla fíxose co ouro no alevín masculino e co bronce no cadete masculino, pero tamén regresaron cun gran quinto posto no infantil masculino, no alevín e cadete feminino, no séptimo no juvenil masculino dende a final B e co noveno no infantil feminino tamén dende a final B.